pensando que ¿por qué, habiendo curas, casabas tú? Porque me viene de herencia. Herencia. Mi madre era criada. Criada. No entiendo nada. Criada de un cura. De un cura. De un cura. Lo llevo de la sangre. Ah, eso es una cuestión peliaguda. Pues no te digo que no. Ni tampoco que sí.
también algunas veces se me ha ocurrido preguntar si me querrán estas chiquillas por mi dinero, nada más. Venga. Y es que las dos. Y es que las dos. Que deshace por verme contento, esperando que llegue el momento en que yo decida cuál de las dos me gusta, cuál de las dos me gustaba, me gusta más. Eso son las de Campañón. Pues no te digo que no. Y tampoco que sí. El caso es que los hombres tenemos que tener mucho cuidado para poder llegar castos y puros al matrimonio. Yo, más que oficiar bodas, lo que oficiaba eran cursillos prematrimoniales. Como soy hijo de la criada del cura, a los ojos de Dios, da igual. Igual. ¡Igual! Pues no te digo que no. Pois, chegados a este punto, señores e señoras, temos que anunciar
O primeiro concurso, no, este é o segundo concurso de baile Cidade de Campañón. Así que, ahora, os nosos queridos coristas están por aí atrás e non van a salir, por lo visto, o sí? ¿Vais a salir? Sí, o importante é que les salgan, pero o máis importante é que vostedes participen. Temos un premio fantástico, non lo direi hasta despois dos ratos, pero é fantástico contar a súa participación. Así que vou facer eu agora, e uns poucos máis, ir a buscar o público, alguén ou alguéns que quieran participar con nós. Así que non queira vir que se agarre ben a silla porque o vou obligar. ¿Dónde podes caer os dous? A mí que non me veo. Non miren para baixo, que estou bello. Que queréis participar? Pois xa, Pero pregunto despois xa vos obligo. Sí. Yo. Bailarina, vamos alá. Non sei, dixo que sí. Sí. Vamos alá, que é un premio fantástico. Se lo va a perder. Queridos coristas, a xente non quere salir. Vamos a axudarles a que veñan. Mira, Joel. ¿Qué tal? Es un sitio. Es muy pequeñillo, ¿qué quiere ir? Vamos a un ético romántico, ¿no? Vale. Si no, no hay premio. Pues vamos. ¡Veles!
por qué dices de los de la escuela, Antonio? Xa vimos ao pasado, Betiu, bien. Dillo o micro que está un pouco apagado. Emilio, con todo nuestro Emilio, un gran seguidor da música. ¿Segura? Dudó un pouco. Se chama Carmen, un aplauso para Carmen. Aquí había gente, unha infiltrada. Gente trouxo. Ven voluntaria. Non hubo que arrastrarte, Emilio. Un aplauso para él. Ahora, vamos a quitarse un momentillo porque ahora sí va a empezar el concurso de baile. ¿De acuerdo? Así que buscad de parella, de ustedes. Eu vou estar mirando, que bailo moi mal. Así que vos dou, espero, apartamos de aquí, y vos dou 10 segundos para encontrar parella. Vamos, vamos. ¿Estamos listos? Bien, hagan esta apuesta, señores. ¿Dónde van los 10 segundos? Me parece. Os preguntaré. Está reñida, claramente. Fantásticos bailarines. Así que ahora es el momento que se reúna a honorable y maravillosa directiva do Coro de Campañón para decidir o gañador masculino y femenino do ano 2015. ¿Están ustedes preparados? Sí. Pues reúnanse. Ahí van. Outro com o coração no cu também. El resultado da xunta directiva nombra o concello da misma o Mari. Unha pena, outra vez será, esperemos que sigan disfrutando do espectáculo e vayan baixando porque ahora hai unha pequena sorpresa. No, para vos no, porque o premio, alguén sabe, non sei se hai infiltrados no público, bueno, o premio este ano é un premio moi especial para nós. Temos un viaxe para 2 personas
canoa. No, a canoa é segura, non te preocupes. Será un río para un viaje, perdón, personas a la isla de Cortegada. Sí, que me queda ahí. Pero bueno, hai un problema. A isla de Cortegada, últimamente, os jabalís fundaron unha nación libre e para entrar ali necesitamos un tipo de ceremonia. Esa ceremonia que vamos a facer ahora. Ceremonia que ahora vamos a facer ahora porque merecemos todos ter unha ceremonia para poder facer o viaxe a Cortegada. Porque para ir a Cortegada necesitamos esta ceremonia. E esta ceremonia que necesitamos a vamos a facer ahora porque ahora é o momento de facer a ceremonia que necesitamos. Bueno, que entre o fillo da criada do cura. Eu voulles contar, señores, de que morreu miña tía. Non foi unha morte quente, nin foi unha morte fría. Estaba enchendo no viño e encheu donde non vivía. Naqueles tempos, dixo Jesús aos fariseos: meu amor pediu-me un bico e eu dei un bico na testa. Ela dixo máis abaixo temos festa. Estando por máis abaixo, eu dei un bico na boca. Ela dixo máis abaixo pediu. Estando por máis abaixo, eu dei un bico no ceo. Ela dixo máis abaixo, o ceo non ten eso. Estando por máis abaixo, eu dei un bico no umbigo. Ela dixo máis abaixo, no. Estando por máis abaixo, pensei nos pés sensuais. Ela dixo máis arriba, xa foche abaixo demais. Estando por máis arriba, dou un bico nas canelas. Ela dixo máis arriba está ben. Estando por máis arriba, eu dei un bico no suelo. Ela dixo máis arriba, estás preto do aparelho. Estando por máis arriba, eu dei un bico na villa. Hai que entendido. Ela dixo máis ao lado é maravilhoso. Estando para máis ao lado, o meu corazón parou. Dou-te un bico no outro lado, por aí é que eu non vou. E para aclarar a confusión, e presto para ser feliz, decidiu darlle un biquiño na puntiña do nariz. Pois, moitas gracias. Ahora sí, poden ir libremente á illa de Cortegada. Despois pasade por os de Paco, por exemplo, que él nos vai dar a... Moitas gracias, un forte aplauso. Bueno, e que boda sería esta? Que boda sería esta sin unha boa canción de boda? Non é certo, padre? Cursillos prematrimoniales, sí.
Pois vamos a dedicarle aos novios hoy, por ser hoy el día que es, e por estar estrenando o seu novo estado, unha maravillosa canción. E a cura
Eso, no conté con él.